param, param, pam, para, pararam. Así da gusto empezar un episodio. Que tal, Estela? Benvida, segundo episodio de Anda Lata, aquí estamos de volta. Home? Que che parece? Bien. Como que, por que faz isto? Ai, porque estoy así de... Bien, chill. Eres un emoticono, de repente. Que dices, friki? Sí. E logo, non existe un A emoticono... ver, eu se for un emoticono igual... No, o meu favorito é o da tipiña que está dando unha voltereta lateral, sabes? Que está É que te describe a perfección, Total. A verdade que describe a Ou se perfección. non, tamén gústame o que está así, en plan... Meditando. Sí. Tú cuál usas? Ah, ti usas o de... Eu sou moi describir como emoticonos. Muchísimo. El del Pero que me bigote. parece un suavizador perfecto. Suavizador. Sí, cando estás enfadado, pues, en vez de poñer un ok, pues, ok con 3 is e dices, este tío está tranquilo. Pero por dentro estás enfadado. É como un amescaramiento das conversacións. Ah. Sabes que lo utilizo muchísimo? No. Agora xa entendo moitas cousas. Ah, vale, acabo de desvelar un secreto. Bueno, pues nada. Vale. Tú verás. Ya, ahora cando poño un ok, va a preguntar, ¿estás enfadado? Sí. Jo, tío. Bueno, ¿qué? Desde la última vez que nos vimos... Joder. Desde a última vez que nos vimos, unha, caeuse o diadema, e segundo, pasaron os carnavales, estaba de por medio, joder. Buah, flipas. Mima, que ben me pasei en carnavales. Estuve vendo fotos túas Que? con un certo integrante do programa. Ah, con Luis, claro. É que estiven en Xinzo, fun a Ourense e non sabedes a que me atopei. Obviamente, Sorpresa. a Luis. Orensano ilustre, Oh yeah, efectivamente. De feito, dixenlle aos meus amigos, mima, teño moitísimos colegas de OU, fixo que cando entre na estación de buses vou encontrar alguén, fixo. E de repente os meus amigos dicindo, que dices, flipada, non sei que. E yo, claro, entro, veo unos rizos aí espectaculares. Primero, en la fila de los buses, que mima, non vou dicir nada, pero... Despois lle poñemos un pi, e xa está. A presa. Vaya tralla para los buses para ir de ou a Xinzo e nada, estaba Luis de primeiro e yo iba de abuela, efectivamente. Claro. E yo, Sí. A ti parece normal ir co mismo disfraz a carnavales que cos que trouxeches aquí ao primeiro programa? é que é o meu disfraz Sí, é verdad estrella, que en plan, é o teu non disfraz podo por facer estrella. outra cousa. Me encanta, Dios, Ya, se a podería verdad que sí. ser unha boa todo o rato sería, bueno, non. Además era unha voz do Celta. Home, era boa celtarra, buah, foi a polla, porque estaba... Todo o mundo me quería muchísimo. En plan, eu iba por aí, e a xente facendo cousas de carnaval, e todo o mundo... Como que cousas de carnaval? Que son as cousas de carnaval? Bueno, festa e tal, por aí, pola rúa, bailando, tal, non sei que, e puxeron o himno do Celta, creo que estou enamorada, e yo así, lo, ay, que bien, a bufanda, non sei que. É que a Estela imagínome como nas películas estadounidenses, por encima da xente, subida así, sabes? Sí, Agarrado sí. todo o mundo, E todo o mundo, pola discoteca. E yo, qué querida me siento. Que ben me lo pasades en Xinzo, Sí, total, Ya. é chulísimo. Bueno, eu Lugo non tuvo moito movimento. Non Tuve fixeches este nada? fin de semana en Coruña. Este fin de semana vin ver o Derbi Galácteo. Ai, que tal, é verdade. Pasou unha cousa moi curiosa con unha persona que vai estar hoxe aquí no programa, e é que na fanzón iba que a miña bufanda Brogan e tal, non sei que, tal, iba salindo, e de repente digo a Paula, ostra, mira ao alcalde de Lugo. Así de cara, digo, joder, que raro, en plan, non sei que. E de repente asáltanos unha señora, que supuestamente era unha conselleira, e dicenos, a ver, sacádevos unha foto co alcalde de Lugo. Non é queréis unha foto, sacádevos a foto. Ai, mi má, afortunados, Sí, total, que nos poñemos pa foto, que de feito López tamén o noso amigo de sonido, un tío de Cangas que a camiseta Brogan posta e cunha tote bag que pon Cangas con forza, salindo Oh, na foto. yeah. Entonces, o Shout out alcalde... para López. É verdad. Entonces o alcalde o que fixo foi, sacou esa foto con nós, e antes de sacarse a foto, non vai o tío a casi má manga a bufanda. A vos parecevos normal eso? Pero non sei, debeu alguén o darlle... alcalde? Sí, o alcalde. Aquí Dice, o que pasa é que me falta unha bufanda, e colle tírame da miña. A ver, vamos a ver. Vamos a ver. Pero bueno, de feito, a foto témola aquí. Aí está, brutal. Entonces eso, bueno, foron uns días interesantes, pero xa estamos aquí, listos para o segundo episodio, que vamos a arrancar ca sección do noso amigo Luis. Vamos dar a chapa un pouco. Pois aquí estamos ca chapa sección de Luis Carrasco, que nos vai traer hoxe un reportaje espectacular, verdad, Luis? Diego. Non, hoxe non. Como que non?
Non te contou, Luís. Non, non me dixo nada. Resulta que Luís comezou a traballar. De verdade, Por primeira vez. Por primeira vez na súa Por primeira vida. vez curra. Sí, pero non te preocupes, que aínda que hoxe non este aquí, deixounos un vídeo explicando un pouco o que pasa. Eu estou un pouco cansado, a verdade. Benvidos a un novo reportaxe, pero eu estou un pouco cansado da xente en xeral. Así que hoxe, para desestresarnos, en Dando Lata, imos falar non con humanos, con mascotas. Acompañádeme. E como se llaman? ¿El perro o nosotros? Ambos. La pregunta era para el perro. Yo me llamo José. José, sí. ¿Y los perros? Se llama Nevsky. Y cuéntanos un poco de su personalidad, ¿cómo es? Este perro es peligrosísimo. Heredero, descendiente o heredero así de Gandhi o algo así. Es la cosa más buena del mundo mundial. Bueno, el Golden Retriever, como digo yo, es el perro que aparece siempre en las cajas, en la imagen de las cajas de galletas de perros. Y cuando se ve la familia feliz con los niños y tal, aparece un perro como este. Se llama Cleo. Bueno, es adoptada, hace 4 años que la tengo y es poco sociable. Es muy buena, eso sí, no ladra, es buenísima. La verdad es que ni te enteras de que la tienes. Únicamente que es eso, que no es nada cariñosa. Me gustaría que fuera más cariñosa. Nada, ¿la puedes grabar o no? Que va, tranquilo. Cleo, ven aquí, ven. Yo tengo plano. Ven. A este lo cogimos en Mallorca. Es un perro así de concurso, aunque no parezca. Tienen un amor incondicional a los humanos brutal, o sea, les encanta estar con nosotros y hagamos lo que hagamos, pues eso, siempre van a estar con nosotros. Chámase Bombón. Despértame todos os días. Tíraseme encima da miña cabeza e despértame todos os días. Que as películas non existen. Cos cans son cans, non van facer cousas que non son de can. Se llama Horus. Cuando era más joven no, pero ahora ya de mayor, que se está volviendo un poco cascarrabias, como no le bajes cuando a la hora que él quería y te retrases un poco y demás, alguna vez me tiene meado una alfombra a propósito, no porque no sea, porque lleve mucho tiempo sin bajar ni porque lo necesite, sino a propósito mirándote en plan, me tenías que bajar hace 15 minutos y no me has bajado y ahora te hago pis aquí en la alfombra. Se llama Duque y hace honor a su nombre, Duque. La comida mexicana le encanta. ¿Sí? Sí. Así que siempre le convidamos de mi comida, la comida que solemos comer en casa, con sus piensos. Saben lo que es bueno de la vida. Y la verdad es que te hacen reír tanto. Sí, me aportan alegría a la vida. Bueno, que tal? Que vos pareceu? Eu, por lo menos, estou menos estresado. A vos ainda vos queda aguantar uns 20 minutillos máis ou menos, ou igual máis, a Diego e Estela, porque non calan. Así que nada, moitísima sorte con iso. Vémonos no seguinte. Moitísimas gracias, Luís, por este reportaxe tan divertido, pero agora temos aquí con nós a unha persoa que de verdade non nos falla. E aquí temos a Puchi con... Capuchi sección, que para moitos foi a sección que máis lle molou todo o programa, que nos escribiu xente por redes dicindo, oye, a mellor sección a de Puchi. Home, normal. Hoxe está a un nivel alto, serás capaz de aguantalo? Bueno, non sei. Puchi, Puchi. É que Puchilandia é increíble. Ai, chicos. A ver, contanos, que nos traes hoxe? Tens unha intriga, macho, primero porque... de nada, perdonade porque estou un pouco afónica. Entonces, bueno, igual hai algún gallo por aí adiante. Non des cositas, No, é verdade, estou afónica, pois é o que hai. E por que estás afónica? Non vou falar deso, porque se falo deso xa... Foi por sacar a foto co alcalde de Lugo. Xa cambiamos a sección. Bueno, hoxe, como xa dixestes antes, xa saliu o primeiro programa. Bien. Tuvo unha acollida moi boa, verdad? Sí. E, claro, dixen, bueno, sí, moi ben o primeiro programa, pero, obviamente, temos cousas que mellorar. Entonces, pues... O sea, vai ser un roast yourself de Dando a Lata? Non son críticas, sino sugerencias para implantar. A ver, ¿vale? adelante. Pues para empezar, me parecería súper guapo un roast aquí. Estaría pero guapísimo. Que te pusieras pero otro día, rapear. eso xa teño pensado para outro día. Vale, perfecto. Non te preocupes. A ver, que te has preparado. Entonces, bueno, para empezar, para contexto para as persoas que nos están vendo, todos os que estamos aquí en Dando a Lata, estudiamos comunicación audiovisual. Temos unha asignatura, bueno, tuvemos xa, gracias a Dios, que se chama Formatos. Formatos. De televisión. Formatos de televisión e novos medios. E nesa asignatura a pregunta estrella é que é un formato. ¿No? Entonces, bueno, eu
vou falar un pouco do formato, de Dando a Lata e cousas que se poderían implantar, digamos, para mellorar, vale? Como formato. Como formato. Ou sexa, A lata formato. é que un formato... Como... Que é un formato? Que é un formato? Que é un formato? Esa gran pregunta que nos facemos todos. E sigo sin sabela. E seguimos sin saber. 2 horas despois. A ver, que dices? A ver. A ver, entonces nada, bueno, unha das melloras, que isto xa vos lo dixen, é que, por favor, deixedes de dar voltas nas sillas. O sea, Buah. creo que todo o mundo deuse conta de que están todo o rato que pin. Entonces, nada. Parecemos os coches de choque aquí. Sí. Entonces, Entonces, cuidado que vamos a tirar con todo. entonces, eu creo que para mellorar isto, ou ben, temos que poñervos unhas sillas así chulas, ou ben, poñernos a todos en sillas destos de rodas e empezar coches de choque total. Dando choque. Claro. Igual os de sonido non están moi de acordo, realización tampouco, e esta pobre estantería tampouco, que xa bastantes veces se nos caeu. Ou non. Que máis? Logo, claro, vos dixestes que a vosa sección foi como O Prime, sí. o Prime, ¿no? Bueno, pues estaría guai, no sé, alargarla. Es broma. O sea, queres dando a lata que o 50% do programa sexa a túa sección? Bueno, Paula, moitas broma. gracias a todos. Benvida, Paula, Queres nova a presentadora. chaqueta para presentar? No, es broma, chicos, es broma. No, que si no, eso a mí dame más traballo. Xa. O sea, realmente non me interesa porque teño que preparar máis cosas. Economía del esfuerzo, E, ¿no? sí, claro. En plan, eu estas cosas preparoas o día de antes pola noite. O sea, non podería. Pero bueno. Logo, outra cousa que creo que melloraría moitísimo o programa sería un día traer a nosa produtora, Adela, e que fale da súa vida. Encante. Literalmente, creo que... O sea, é como un baúl tan grande, de repente solta datos random da súa vida e dices... A mí o que me sorprende é que ten amigos en Cospeito, En todos lados. sendo de Redondela. É Ten como- amigos en todos lados. Que Cospeito, onde queda? Xa, aí xa... Un pueblo de Lugo. Xa acabas de Oh, mostrar onde yeah. está. Cospeito. Sí. Os queremos, E por último de mellores, tiña gravar o programa nun bar. Oh, estaría En guapísimo. concreto, no noso bar favorito, que non sei se vou non digo o nombre. Como No, porque non? si no se Claro, si no se llena. Que deixen comentarios a xente, a ver cal pensa que é o noso bar favorito de Coruña. Como se non estuvera sempre cheísimo porque é o mellor. Xa. Entonces eu creo que todo o equipo Dando a lata live, estás me dicindo, entonces? non live, pero plan grabado no bar este. Ajá. Pois cunha caña. Mira que eu non bebo, pero eu penso que as conversaciones sempre son máis fructíferas nun bar. Sí, Realmente nese bar. pero creo que nese momento teríadesme que poñer un bozal. Pero bueno. O de sonido baixando yo micro Pero a... volveríamos, o sea, seríamos virales, pero Xa. igual non polo que querríamos ser virales, pero Bueno, divertido. eu penso que conseguiríamos. Tes algo máis? Teño tamén suxerencias, pero isto vai moi rápido, que xa vin aí en realización que se están tirando dos pelos. Teño suxerencias de outros formatos que poderíades probar vos e que penso que iríades moi ben. Sería, por exemplo, Pelo Picopata. Que é iso? Non coñeces Pelo Picopata? Pensei pico pala, meu. Pelo Picopata é un programa que creo que botaban en 4 e é de adestrar animais. Ah, que guai. E eu penso que vos quedaríades moi chulo en Pero ese programa. eu penso que hai formatos máis potentes. Nos que Sí, teñamos mira, potencialidade. Como por cal? exemplo, facer un cámbiame Oh, estaría guai. de Buah, guapísimo. Estela facéndolle aí un cambio radical aquí o jefe, Que miedo me dá. Divina máxima. Super Nani, Que miedo me dá. Super Nani. Qué Super guau. Nani, vos os dous tratando de poñer en cintura un pequeno. Logo tamén penso que estaría moi guai que fora en plan de concursantes a un programa, tipo Atrápame se podes. Estaría Xa. moi gracioso. Xa. E, por último, eu que? penso que igual na Isla das Tentacións. Boa, pero nas tentacións non teríamos futuro ningún. Bueno, dis ti. A ver, A non ver. sei, eu igual pasaríamos bastante ben, pero porque é entretenido. Pero a xente pensa, un pouco parva. tú Va, é que imagínate a situación, imagínate. Estela, crees que Diego tenga intención de volver a reemplazarte por Luis? Pero onde cono estamos? Que é isto? Estades de broma. Como que Diego quer reemplazarme de que? Pero que dis? Paula, por favor. Bueno, Paula ou Sandra, non sei quen eres xa.
Estela, temos imaxes para ti. Imaxes de que? Luis, necesito que volvas de presentador, que Estela non me convence nada. Vou volver de presentador que na España gana Eurovisión, chaval. Unha diva... Temos unha sorpresa para ti. Diego solicitou unha fogueira de confrontación para falar contigo. Fogueira de confrontación? Hola, Estela, que tal? Pero como que tal? Pero ti eres parvo o que? Que haces? Estela, por favor, contente. Sabes que? Que? Que queda claro que este formato é a hostia. Pero ti, é que non che dais vergoña. Que merda de resposta é esa? Non se entera de nada. Pois aquí, despois desta maravillosa visita fugaz aí nas estacións, que che pareceu? Bueno, Nada desto era de verdade, Ya, te quero todo mucho. ficción. E o Estión tamén foi ficción. A verdade é que si, estuvo ensayando no meu piso a hostia de veces, nunca habías dito. Jaja. Pero bueno, despois deste sketch pasamos, damos paso á entrevista deste segundo programa que hoxe traemos unha historia espectacular porque traemos a un home que eu, sinceramente, non do encontrado algo que non sexa capaz de facer. Porque actúa, canta, é empresario. Hoxe recibimos con moito orgullo a Jesús Suárez. Que tal, Jesús, como estás? Moi boas, moitísimas gracias por terme aquí en conta para este podcast. Gracias a ti por vir, porque sobre todo foi moi rápido o feito de contactar contigo. Foi rollo, non mo penso. Non, sempre hai que axudar, non? Eu penso que é importante pois, a xente que fai cosa como vos, non? Que quere pois facer un podcast, dar a coñecer a xente, eu penso que sempre estar aí. A miña nai me ensinou que hai que axudar, non? E así, axúdame a min e eu axudo aos demais. Total. Bueno, que estiveches outro día nos Mestres Mateo entregando un premio, non? Que tal? 4. 4, mima. 4. A falta de un 4, Sí, porque eran en bloques, non? Entonces, bueno, pues presentemos o mellor vestiario, videoclip, realización e dirección de fotografía. Foi unha experiencia, pois, tremenda, non? Pensa que aí só se suben 10 persoas das máis importantes do audiovisual galego, non? E que contaran comigo que eu son un novato desto e nunca pensei estar no tema do audiovisual, pois estar aí arriba con María de Fías de Casandra, pois moi espectacular, non? Moito frío en la Lino, que? Sí. Facía moito frío. Lo que pasa é que ali no Lalín Arena facía calor, Sí? Ai, sí. Tiñan as máquinas de vento e cuidado, Parecía máis o Sáhara que Lalín. Pero deuche tempo a probar o cocido? Non houve tempo, non houve moito tempo. Pero merecía a pena parar. Merecía a pena, porque desayuno... O pan estaba riquísimo no desayuno. O sea que xa se imagino como estaba o pan, non sei como estará o cocido, pero ten que ser unha pasada. E a xente que foi moi cocida ou que? Bueno, había un pouco de... O que había unhas galas, o sea, estaba xente que parecía as Óscar, Sí? Sí. Moito público. 2.000 persoas. Caramba. 2.000 persoas, bueno, pues estar ali con xente como María Vázquez de Matria, Paco Lodeiro, estar en Malustres, es que estaba ali, toda a xente de Rapa, era unha experiencia, sabes? E te estiveches ali porque interpretas o señor Pintos na serie da Coral, serie que está absolutamente petando na televisión de Galicia. Como che chegou esta oportunidade? Pois as casualidades que ocurren na vida, non? Estaban buscando un tío cego, cantante e actor, cumplía o 66%. Menos actor, que era importante. Entón, nada, chamáronme porque Xurxo Souto, Diplomáticos de Monte Alto, falou co director que andaba buscando isto e non sabía que encontrar, e Xurxo Souto dixolle que tiña que falar conmigo. Nada, me chamaron e como vos, adiante, vamos. Donde hai charco sempre salto, sabes? É a miña filosofía de vida. Aí fun un casting, saímos fatal, porque nunca na miña vida me presentei a teatro, salvo no colexio cando fixen de Cactus, nada máis. Mima, de Cactus, que papelón, Non tiña frase, bueno, pero bueno, despois deronme unha segunda oportunidade e xa sabía como iba, e aí dei unha oportunidade de estar con Carlos Blanco, con Eva Iglesias, con Marta Larralde, con María de Fillas, con Marcos Pereiro. Espectacular. É como traballar con eles. Debe ser unha sensación espectacular, o que? A min foi como estar en Disney durante un mes, sabes? Eso non foi unha rodaxe, eso era unha familia, todos, parte de arte, dirección artística, maquillaxe, vestiario, todo o que ten que ver con a grabación, pois moi bo rollo, eran como amigos, ¿no? Era como estar nunha casa rural con xente durante un mes, sabes? Joder, que eso é un gusto, ter que traballar nun proxecto así tan familiar, bonito.
rodeada de boa xente. Me dixeron que non sempre é igual, pero que claro, pero que ali fíxose como un ambiente Un efecto piña, nunca moi había máxico, sí, moi máxico, sabes? Eu levábame moi ben con todo Dios, non? E foi un espectáculo, sabes? Paseino moi ben. Que guai. Moi ben. E que tal co teu persoaxe? Tes moita conexión? Se parece moitísimo. Sí. Se parece moitísimo. Bueno, non tan alcohólico como o señor Pintos, non? Pero sí que se parece moito, non? O humor negro que utiliza co tema da vista e tal, e sempre estar soltando pedradas, non? De frases e tal, sí que se parece moito conmigo, non? A ver, mellor chiste de humor negro que soltara? Pois agora non me acordo, non? Pero, bueno, ou cousas de non ves o que faz aí, non ves eso que está aí. Tal, é como a persoa, non? Que ve cousas que os demais non ven, non? Sí. E, bueno, igual de chistes son moi chistes moi estilo TVG, non? Pero, bueno, sei que o perfil, pois, o sea, meu fillo encantaballe, porque claro, unha escena, estábamos mirando pola ventana e eu estaba mirando contra unha cortina, sabes? E digo, que estamos mirando? Sabes? Papá, estabas mirando para unha cortina, xa sei, joder, xa sei que me dixeron. Entonces, bueno, o tema ese foi moi gracioso, sabes? E que a Coral tuvo tamén unha premiera e todo. Como foi ese evento? Aí con tanta xente. Moi ben, foi en Santiago e, pois imagínate, a miña primeira premiere con toda a xente da TVG, os presentadores e tal, nun cine, a proyección dos últimos episodios, pois nada, co director de contenidos da TVG, con toda a xente dali, pois é un espectáculo. Despois uns pinchos, todos os programas da TVG, pois facendo entrevistas ás persoas da serie, pois imagínate como é, non? Que sentirte como estar en Hollywood, non? Para min, polo menos. Xa. Que guai. E aparte, toquei a parte empresario na tua presentación, porque eres un dos fundadores do proxecto Escoita, que, para o que non o sepa, é un proxecto que, bueno, non vou contar porque a mellor persona para contar eres tú. Contalle a xente o que é o proxecto Escoita. Bueno, o proxecto Escoita é un proxecto que nace xa fai 5 anos, é un proxecto para facer narración descriptiva en eventos, en calquer tipo de evento. Ahora estamos moi destinados ou moi orientados a eventos deportivos, como estamos no fútbol, na Federación Española de Fútbol, estamos na Real Sociedade, no Deportivo, no Racing de Ferrol, e pronto seguramente aparezcan novos clientes, pero o que facemos é contar en tempo real o que ocurre pois en teatro, en eventos, en fútbol, en baloncesto, no que sexa, non? Porque hai moitos eventos que non son narrados pola radio, non? Entón, nós ocupamos ese espacio que a día de hoxe pois non ocupan as radios, ou que sí que poden ocupar as radios, pero que non o fan como nós, sabes? Entón, bueno, é algo moi innovador que se me ocurreu pensando na Fórmula NASCAR, en América, que regalaban uns aparatiños para escutar a radio dos coches, pois, bueno, é un pouco esa idea, non? É moi contento, moi orgulloso, porque somos pioneiros no mundo da inclusión e no mundo da accesibilidade en ese aspecto, sabes? Total. E foi complicado levar o proxecto a cabo, encontraste con moitas trabas ou foi máis ben, todo máis ben fluido? Bueno, trabas sempre hai, o que pasa é que, como che dixen, non? Hai moita xente que te axuda. Pois cando arrancamos nun primeiro momento, pois me axudou o Concello, me axudou o Deportivo, me axudou o Colexio de Telecomunicaciones de Galicia e a Universidade tamén, porque vos estades no máster de comunicación, non? Pero xa naquel momento xa entrara o máster de comunicación. Un dos rapaces que está hoxe comigo é ex-compañeiro voso dese máster, non? Jacobo. Así que tive esa oportunidade. Depois hai barreiras porque a xente non aposta, porque igual a xente se cree que eu son cego de nacimiento, pero non son cego de nacimiento, non? Eu, con 20 anos como tedes vos, pois eu vía igual que vos. De repente, non? Pois din que che vas a quedar ciego e non te imaginas eso, non? Entonces, bueno, a xente se pregunta, pero canta xente hai que use o servicio? Da igual, sabes? Na vida no que vivimos de tecnoloxía, con que haya un xa necesita pois que a sociedade axude, non? E, bueno, esas barreiras é que te encontras, xente que non é capaz de velo, é dicir, non hai máis cego que non quero ver, non? Eu creo que son cego, pero vexo moito máis que outra xente, sabes? Así de claro, Moi bonita esa visión, a verdade. Que guai, dices que estás centrado no tema deportivo. A día de hoxe, sí. Ves algún ámbito cercano no que che molaría introducir o proxecto? Sí, no turismo, por exemplo. Que guai. Porque, por exemplo, se te xuntas nunha visita guiada de 30 persoas e vai un guía turístico con este tema, pois que vai con un megáfono. É intrusivo.
por non tens que facer ruido e facer molestar o resto das persoas, non? Entón, con escoita, se pode conectar a nosa aplicación a través dun código, entra cun evento e narra así, falando así. Entón, a xente que vai detrás vai cos cascos, conéctase ao evento e vai escoitando o que é a visita guiada, non? Que chulo. Entonces, bueno, a ver, podemos... Teatro accesible estamos facendo, con diversidade, en todo, estamos facendo pequenos espacios, como quen di. Que guai. E aparte de empresario, actor, falta unha faceta, verdad, Estela? A de músico. Efectivamente. Con Mar de Fondo. Que con ese... Eu penso que oímos Mar de Fondo e o primeiro que se nos ven a cabeza é ese 1906 que sona en Riazor cada vez que entra o equipo ao campo. Como che sinte o feito de que tú como deportivista de cuna que eres sone o teu tema por megafonía cando entras ao estadio? Bueno, pois é como meter un gol en Riazor. Sí. Esta canción naceu en 2014, eu non era músico daquela, nin sequera cantaba na ducha. Escribín unha canción porque estaba frustrado pola situación do Depor, así que me gustaba escribir, gustábame tocar a guitarra, pero bueno, pensabas que o que escribes non lle pode gustar aos demais, non? Así que escribín esa canción sí que foi a semente de Mar de Fondo, non? Porque esa canción, pois, en menos de 24 horas alcanzou 150.000 reproduccións en YouTube, non? Sí que me demostrou que o que podo escribir pode gustarlle a xente, e así nace Mar de Fondo como banda, non? Para min subirme a un escenario a contar historias, pois para mí o máis bonito da miña vida, sabes? Podes escribir, escribir é como un psicólogo, escribes o que... Bueno, se algún de vos fuchedes ao psicólogo, saberedes que en algunhas cousas da que di un psicólogo di que tedes que escribir, non? Pois, bueno, pois escribir, decía Antonio Vega que a música era o seu propio psicólogo, bueno, pois para min tamén. A día de hoxe, eso, teño Mar de Fondo, cumplimos 10 anos este ano, estamos preparando o cuarto disco, bueno, teño outro grupo de versións que facemos entretenimiento, non? O grupo este de versións me enche o peto de pasta, Mar de Fondo me vacía. Hai que buscar un equilibrio, non? Hai que compensarlo, sí. Sí, cando faz música propia, pois a xente quere escoitar os clásicos do rock and roll, non? O sea, non deixan sitio a xente nova, non? Estás acostumbrado a escoitar os clásicos e o novo non ten sitio. Entón, bueno, montamos de barrio e nos va moi ben, a verdad. A xente ven a escoitarnos, facemos rock and roll internacional, rock and roll nacional e bueno, pero a min o que me gusta é facer as miñas cancións. Total. Joa, pero é super guai ter unha persoa que se meta en todos os proxectos e que vaya todo hacia adiante e fagas tantas cousas. A ver, eu sempre digo, empecé a facer cousas cando perdín a vista, de maneira moito máis importante, que é unha loita contra min mesmo, non? Contra os meus ollos. A vida me roubou un sentido e me deu moitos máis. Pero eu digo, estamos aquí de paso. Hai unha canción que escribín, non? Agora, o cuarto disco que se chama Insert Coin, que fala de que a vida non avisa. Poden pasar moitas cousas na túa vida, non? Penso que temos que aproveitala. E moita xente, as propias barreiras, por que non eres capaz de facer algo? Porque ti te dis a ti mesmo que non, non? Entonces, penso que hai que disfrutar en cada momento. Ou, por exemplo, chega a casa e dalle un abrazo aos teus pais. Porque o día de mañá igual chegas e recibes unha chamada de que o teu pai non está contigo. Pois a min pasoume de que un día iban a operar a miña nai de vesícula e dixeron que tiña unha metástase, e que iba a morrer un mes. Entón, creo que temos que dar máis abrazos, máis besos, decir máis te quero, porque os fago unha pregunta. Se aquí aparecese un tipo que os parece coñecido e os di, hola, que tal, como estás? E a ti te parece coñecido, non? E hostia, que tal? Te coñezo eu? Sí, pero non sabes quen son. E de repente esa persoa te di, son ti dentro de 30 anos. E te di, te va a pasar esto. A que túa forma de vivir cambiaría. Efectivamente. Hombre, total. Pero non vai pasar. Xa.
entonces intenta que cando os pais moitas veces parecemos uns cabróns, non? Somos pesados, non? Pero son tus pais, tío. Entonces, eu penso que, ou un amigo, non ten que ser un pai, un amigo, unha avoa, un tío, se son xente da tua vida que te trata ben, é o único que parecen que son molestos porque te están dando a lata, dá máis abrazos e tal, porque o día de mañán, cando te quedes en eles, pensarás que eu me quedei moi pronto sen meus pais, con 20 e poucos anos. Cada día os boto de menos, sabes? Porque non conseguiron nada do que conseguín facer. E miña nai seguramente morreu pensando que iba a ser de min, sen vista. Porque cando se morreu eu vía perfecto. Entonces, que sí que desde aquí dou un impulso a xente para que dé máis abrazos, para que dé máis besos, para que diga máis te quero, e que pense que a vida non avisa e pasan cousas boas, pero pasan cousas malas. Entonces, creo que hai que facer moitas cousas, porque hai que deixar un legado na túa vida. Porque eu teño moita sorte porque o día de mañán, se un salgo de aquí e me pasa algo, que espero que non, meu fillo podrá ir a internet e buscar cousas do seu pai, e podrá ensinarlle cousas ao seu fillo, o seu fillo ao seu fillo, o seu fillo ao seu fillo, o tataravó, que se leu dentro de moitos anos, sabrán quen é alguén, non? Entón, penso que hai que deixar un legado, hai que pasarlo pola vida e deixar cousas, non? Entón, hai que facer cousas, como estades facendo vos este podcast. O de mañan podeis entrar e te encontrarán a ti. Facendo un pouco parvo. Bueno, pero o parvo é moi importante facelo, sí. Igual que calquera outra cousa. Eu penso que hai que facer as cousas que te fan sentir ben. Se che gusta facer humor, far humor. Se che gusta escribir, escribes, pero estamos aquí para facer cousas. Total. E a maior prova eres tú, porque aparte de todo o que levamos comentando, ainda nos falta a túa faceta podcaster. É que non nos vai dar o episodio para falar todo o que faz, Jesús. Bueno, eu son moi CTV, eu son moi coruñés de toda a vida, son moi de Monte Alto. Pensei que ibas a decir CTV a productora, digo. No, CTV a productora de lugar non. Eu son moi CTV de coruñés de toda a vida, a mí encantame Monte Alto, son moi do 15.002. O podcast surxiu porque eu quería deixar en algún sitio a historias das persoas que fixeron algo pola cidade. Entón, así nace as charlas do Xerión. Porque eu quero contar as historias. Os personaxes esconden unha persoa. Entón, hai que saber que fixo que esa persoa se convirtiera nun personaxe. Entón, a charla do Xerión, pois, recupera esas persoas conocidas da cidade para poñela diante dos ollos das persoas e contar a súa historia persoal. E a min, pois, encántame, porque a min gustame coñecer moitísimo as historias da cidade, o que se esconde. Eu aprendo moitas cousas, eu son moi amigo de Xosé Martínez, o guía turístico da cidade, o que fai as visitas guiadas polo cementerio. Contoume moitísimas cousas da cidade, a min cántame aprender, sabes? Vos sabedes, por exemplo, coñecedes a Calle dos Olmos, non? Non, Calle dos Olmos non. Non, pois a Calle dos Olmos está no certo, cerca da barrera, cerca da Calle da Barrera e da Calle da Galera. Hai un sitio que sabedes onde estaba antes Imaginarium. Bueno, ali é un sitio que se chama Esperia. Hai un bar de copas que se chama Esperia. Temos que ir entón. Bueno, pois no primeiro dese piso, naceu o Dr. Papús. Ostras. O Dr. Papús é a persona que inventou a Ouija. Ostras, a Ouija coruñesa. É coruñesa. Ostras! É o mentor de Rasputín. Ostras! Que dices? Así que o rei do ocultismo naceu na Coruña. Buah, que porque o seu padre era cónsul francés e cando naceu aquí, aos 2 meses marchouse para Francia. Así que a Coruña esconde moitísimas cousas que a xente non coñece. Esa é unha das historias, por exemplo, que ten a Coruña. A mí, por eso, gustame esa historia de ocultismo e o maestro de Rasputín naceu na Coruña. Ostras. Flipo máximo. E además, aparte estuvechenos contando antes que estuveras con Diego González Rivas. Como é dar llamado a esa persona? Porque esas maus deben ser as máis codiciadas de todo o mundo, é un tipo moi cercano, estuvo nas charlas do Xerión, reventou as charlas, había ali máis de 300 persoas. E nada, escoitalo, non, todo o que fai pola vida, non, das persoas é maravilloso, un tipo moi cercano, un tipo moi de aí, sabes, moi de aquí, moi da Coruña, e que leva, pois, a medicina coruñesa por todo o mundo, entonces é unha maravilla, non? A charla do Xerión me permite eso, coñecer a xente, pois coñecida, non, ou recoñecida, como digamos. Que guai. Pois nada, pois xa temos un pouco falado de todo e, por suposto, creo que ímonos a quedar coa mensaxe tan profunda que
dixeches antes. E nada, moitísimas gracias. Hai que dar máis besos. Sí. E máis Ese é o abrazos. titular. Máis Máis besos e a abrazos. Ouija coruñesa tamén. A Ouija coruñesa. Ostras. Pois ahora tedes que ir todos a onde está o Astoria, e no primeiro nunca entrou ninguén ali, creo. Ahora non vive ninguén. Ai, non. Pero ti Non. fixeches unha Ouija algunha vez? Non. Non. E farías? Non. Máis abrazos, pero menos cousas paranormales. Teño moito respeto a esas cousas. Xa, normal, eu Moito tamén. respeto, non me atrevería. Eu cando era pequeno estaba de moda facer as ouijas. Sí. Non sei, contaban cousas e tal que ocurrían, non sei se creer máis ou non. Prefiro non xogar con ese tipo de movidas, sabes? Sí que creo moito na enerxía, vale? Sí que creo en xente que ve cousas, o sea, que ve enerxías. Por exemplo, eu me acordo que cando fixe un concerto, bueno, coa miña banda, pois fixe un concerto cunha coral, non? Era unha banda de rock con unha coral. Toquei ali, fui a un ensaio, cando salín dali, unha tía mandoume, unha das persoas que estaban nesa grupo, nesa coral, escribimos por Facebook. E díxome, podía falar contigo? Eu, sí, claro, e quedei con esa rapaza a tomar algo. E díxome que tiña que falar contigo, porque cando entrache no ensaio, vi unha luz moi grande que te acompañaba. Ostras. Eras como todo luz, tío. Aura. A mí, sí, e me fixo moitísima ilusión, sabes o que me dixo? Tes moitísima enerxía, me dixo. Eu considero un tío con enerxía, sabes? Sí que me considero. Teño amigas que xenten esa enerxía das persoas, sabes? Sabes quen son bons, quen son malos. Total, hai moita xente que fala un montón desas cousas. Entón, sí que Aparte, creo hoxe en nesas día tamén cousas. estáse levando moi... Creo nesas moi de cousas, moda o sea, iso. nunca he percibido cousas, Sí. pero nunca nos ha pasado, a mí sí que me pasa a veces, de que estou pensando en alguén e me chama, tío. A mí pasou un outro día co compañero que nos falta hoxe, con Luis. noso amigo millonario. Digo, que será de Luis? Que empezou a traballar e xusto chamou e foi como, mira Ves? tú, eh? Ves, pois ese tipo de cousas... Eso es atracción, Sí, son eso máis como que... algo, a ver, hai o tema do fío rojo, non? Sí. Do fío, Sí, é verdade, é non? superbonito ese... Falando dese tema, non? Que estamos conectados e que hai aí, ou hai algo, non? Hai algo, non? Eu creo nas enerxías, non? Eu penso que o que das é o que recibes. Efectivamente. Se ti das boa enerxía, vas a recibir boa enerxía. Se és un tío que está metido nun pozo todo o día, vas a traer a mala enerxía. Xa, ¿no? total. Entonces, sí que penso que somos así, somos enerxía. Efectivamente. E penso que se a tes boa, pois te vai acompañar as cousas boas, e se tes mala, pois vais a chamar as cousas malas. Así que eso vai moito con tema dos abrazos. Genial. Pois nada, Jesús, para pensar. agradecemos moitísimo que te pasaras aquí Moitas gracias a vos. por dando lata. E como non tamén a todos os que nos vedes, gracias por vernos. Dentro de 2 semanas volvemos con un novo episodio, episodio número... Non voy a Tres. decir un número que igual ten rima. Ya, sí, mellor non jugárnosla. Entonces nada, seguidos nas nosas redes sociais, estaremos publicando por aí contenido estes días da charla de Jesús e de outros memes que fai a nosa community manager. Entonces, nada, vémonos dentro de 2 semanas no próximo episodio de Dando a Lata. Ata a Chao! próxima. Chao.